Hoxe estamos en Arzúa, nunha granxa de vacún de leite, para enseñar novas tecnoloxías para a xestión do pastoreo racional. Vamos a presentar o que chamamos unha vela, que é un sistema de apertura automática dos fíos de pastor, que tamén, en vez de ter que desplazarse de forma regular a unha parcela para abrir o fío de pastor, damoslle o botón e o fío de pastor se abre solo, que nos permite ao mellor facer un avance de fío de pastor un pouco máis frecuente do que faríamos se temos que ir nos en presencia a cambiar ese pastor, por lo que teríamos un uso máis intensivo e máis productivo dos pastos. A vela é un dispositivo moi sinxelo que consta de un fío que permite a apertura e o peche das parcelas de pastoreo vacuno, que vai en función remota, o sea, pódese levantar ou cerrar dicho fío para permitir a apertura ou o peche da parcela e o paso dos animais. É un prototipo aínda, estamos en pleno desarrollo e estará disponible por internet, é unha función IoT, e controlarase desde unha aplicación do móvil. A ventaxa principal é que o usuario pode realizar o peche ou apertura desta vela de forma remota, desde, por exemplo, a súa casa e sen ter que desplazarse á parcela onde están os animais. Agora mesmo é a única disponible e desarrollada integramente en Galiza. Esta que presentamos hoxe aínda é un prototipo, estamos en desarrollo e saldrá a un prezo competitivo.